71 anos de prisión é a pena que se enfronta un home acusado de agredir sexualmente 3 mulleres, unha delas menor de idade, ás que captara presuntamente con ofertas de traballo nun club de alterne que ia abrir en Ordes. O xuízo comezou hoxe na Coruña. A acusación particular a exerce a asociación SOS Racismo, que leva a petición de penas a máis de 100 anos de prisión. O home que senta hoxe no banco dos acusados da sección segunda da Audiencia Provincial da Coruña está imputado por 6 delitos de violación agravada a 3 mulleres, unha delas menor no momento dos feitos. Segundo o escrito de acusación da Fiscalía, os feitos sucederon entre marzo e abril de 2023. O acusado tería contactado coas vítimas a través de anuncios en que ofrecía traballo de limpeza ou camareras para un club de alterne que ia a reabrir en Ordes. Cando quedaba con elas, convencías para tomar unha copa e introduciulle supostamente na bebida unha sustancia que anulou a súa consciencia e logo abusou delas. Dúas das vítimas estaban convocadas hoxe, a terceira está fora do país e foi citada ao seu regreso o 8 de xaneiro. Unha cuestión que o abogado do acusado considera que vulnera o dereito de defensa e polo que pedía a suspensión. Este xuicio se ha troceado en varios días. Hai o principio de unidade de acto, é dicir, o que non debe ser é que haya 3 denunciantes, 2 delas declaren hoxe e outra declare dentro de casi un mes. Porque, claro, a esa outra persoa pódeselle estar dicindo que pasou hoxe, entonces vir advertida, etcétera, etcétera. Entendo que eso rompe o dereito de defensa, artículo 24 da Constitución, e que non pode ser. Por eso vamos a pedir a suspensión hoxe. O tribunal rexeitou o recurso e o xuízo comezou coa declaración a porta pechada e por videoconferencia das dúas vítimas que estaban citadas. A asociación SOS Racismo exerce a acusación popular. Piden máis de 100 anos de prisión ou incluir, ademais das agresións sexuais, os delitos de trata de seres humanos con fins sexuais, detención ilegal e coaccións. A defensa pide a libre absolución. Buscar a absolución do meu cliente porque hai bastante embrollo na cuestión, é dicir, hai bastantes contradicciones, hai probas sin resolver, hai sin resolver tamén un recurso de súplica pedindo suspensión do juicio. En fin, hai todavía algún obstáculo para poder chegar a esclarecer o asunto, se é que se chega a esclarecer, claro. O xuízo continuará mañá. O acusado solicitou declarar de último e fará o 8 de xaneiro na derradeira sesión do xuízo.